Bueno, pois moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa que damos conta do abordado na xunta de portavoces que acabamos de celebrar e coa que retomamos pois a actividade parlamentaria ordinaria logo do período vacacional. Non? Onte a xunta de portavoces na que se configurou a orde do día do primeiro pleno deste novo período de sesións, este pleno vai estar centrado principalmente na vaga de lumes que sufrimos en Galicia ao longo deste pasado mes. E como xa é conocido, o pleno dará comienzo coa comparecencia xa anunciada a pasada semana do presidente da Xunta de Galicia para dar conta da xestión levada a cabo polo Goberno galego para afrontar a vaga de lume registrada na comunidade galega durante o pasado verán. Comparecencia na que vai informar tanto das medidas de prevención levadas a cabo como do funcionamento do dispositivo de extinción de incendios e tamén, como non pode ser de outro xeito, da línea de axudas xa habilitada pola Xunta de Galicia para que todos os afectados, persoas, empresas, entidades de todo tipo, pois poidan facer fronte aos gastos que superá a volta á normalidade e a recuperación de todos os bens perdidos a consecuencia deses incendios. Transparencia e información. Esa foi a máxima que guiou nestas últimas semanas as accións realizadas tanto polo presidente Rueda como polos distintos departamentos da Xunta na loita contra os incendios forestais. E é o camiño que se sigue con esta comparecencia, na que se porán en riba da mesa todos os datos e as accións levadas a cabo para, primeiro, previr os incendios e, despois, para conseguir a súa extinción priorizando en todo momento, a protección das vidas humanas. Pero se é importante que o presidente Rueda dea conta de todo o feito pola Xunta de Galicia pois para loitar contra esa vaga de lumes no noso territorio, tamén consideramos fundamental coñecer a colaboración e os medios dispostos dende o Goberno central tanto para a extinción dos incendios como o que a partir de agora consideramos máis importante a recuperación e restauración das superficies queimadas. Este vai ser o obxectivo dunha das preguntas que formularemos no pleno ao Goberno galego, de xeito que poidamos coñecer cal é, se pode anticipar cal será a resposta do Goberno central ante as demandas realizadas dende o Goberno galego para atender as necesidades derivadas dos incendios forestais sufridos nestas últimas semanas. Por outra banda, dentro do apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular imos centrar as nosas demandas en dúas cuestións. A primeira, está relacionada co rescate da concesión e a liberalización da peaxe na AP9, unha vez que se coñece o ditame da Comisión Europea que advirte da vulneración de reglas comunitarias en materia de contratación pública no proceso de prórroga da concesión da autoestrada. En concreto, a Comisión Europea considera que as prórrogas aprobadas polos gobernos de España constitúen unha modificación sustancial equiparable á adxudicación dun novo contrato de concesión, polo que deberían terse sometido a ese procedimento de licitación competitivo de acordo aos principios de igualdade de trato e transparencia aos que obrigan as directivas europeas. Nós consideramos que esta situación supón unha oportunidade para avanzar no obxectivo de acadar unha AP9 galega e libre de peaxes, como creo que defendemos todos os grupos parlamentarios con representación neste Parlamento. E para iso é necesario que o Goberno de Pedro Sánchez asuma de xeito inmediato o rescate da AP9 e a liberalización das súas peaxes. Consideramos que é a alternativa máis ventaxosa para todos os galegos e os usuarios desta estrada e é unha decisión que trae aparellados importantes beneficios sociais, ambientais e de seguridade viaria, así como o aforro de tempo e a maior competitividade para os usuarios desta autoestrada. A segunda das proposicións non de lei que imos defender no pleno ten como obxectivo demandar ao Goberno central que cumpra o compromiso anunciado polo presidente Sánchez nunha comunicación enviada ás comunidades autónomas nos días previos á conferencia de presidentes que tivo lugar o pasado 6 de xuño e que se inicie esa negociación dun acordo estatal de vivenda 2026-2030 acompañado de cronogramas, de financiamento e de garantías para a súa execución. Neste ámbito tamén pedimos que calquera medida que a Administración central adopte nesta materia de vivenda pois sexa previamente consensuada e dialogada coas comunidades autónomas, porque o que consideramos fundamental que convoque esa conferencia sectorial de vivenda que leva case
un ano sen reunirse. A última xuntanza tivo lugar o pasado mes de outubro de 2024, xa que nos parece que ese é o foro de cooperación multilateral no que facer efectiva a participación das comunidades autónomas na definición dese interés común e xeral e o apoio á unidade de acción e o respeto ao seu autogoberno. E xa para rematar, ademais da pregunta relacionada coa colaboración do Goberno Central na recuperación e restauración das superficies forestais, das superficies queimadas, non de todo tipo polos incendios forestais, o Grupo Popular preguntará ao Goberno galego sobre outras dúas cuestións. A primeira, para coñecer a súa valoración sobre a pretensión do Goberno de España de impoñer, de xeito unilateral e sen diálogo, un sistema de distribución de menores non acompañados entre as distintas comunidades autónomas, un reparto que, ao noso entender, se busca contentar a Cataluña e ao País Vasco e que 10 comunidades de distinto signo político teñen recorrido ante o Tribunal Constitucional. E a segunda pregunta sobre a recente sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea que avala a tramitación dos proxectos eólicos seguida pola Xunta de Galicia e que, ao noso entender, contribúe a normalizar o futuro deste sector na comunidade galega e, dito sea de paso, cala moitas bocas que dubidaban da rigorosidade da actuación levada a cabo polo Goberno galego, especialmente polos seus técnicos e funcionarios nas avaliacións ambientais realizadas para a autorización destes proxectos eólicos. Esos son os asuntos que propuxemos e que van a ser incluídos na orde do día. Con isto remato e poñome a vosa disposición por se hai algunha cuestión que me querades trasladar sobre estes ou calquer outro tema. Bueno, eu creo que compre esperar a comparecencia do presidente para conocer os detalles das actuacións e aí creo que quedará moi de releve calos foron as diferencias entre a actuación que tuvo aquel goberno, ao que vostede me recorda, e o goberno actual. E creo, sinceramente, no que coñezo, que a actuación foi diametralmente distinta. E, dende logo, teño bastante coñecemento das cousas que fixo este goberno e teño tamén un conocemento bastante claro das diferencias sustanciais que hubo respecto a aquel. Pero eu recordo que entonces se acusaba a oscuras tramas da intencionalidade e incluso se aseguraba que esas tramas estaban conformadas por xente con carnés políticos, hasta que apareceu algún detido con carné político e non gustou o carné que aparecía. Recordo incluso algunha ministra aquí cuestionando o nivel sociocultural dos habitantes do rural galego, dicindo que ese era en clave da actuación e das consecuencias graves deses incendios e que explicaban moito por que se tiñan producido. Eu creo que este goberno actuou de outra maneira, sin insultar os galegos, estando o seu carón en todo momento, intentando poñer o mellor de si mesmo para controlar esa vaga de lumes e creo que os galegos van a saber diferenciar perfectamente como actuaron uns e como están actuando outros. Non teño ningunha dúbida ao respecto diso. Acumúlase finalmente a sesión de control a comparecencia? Non se acumula, non se acumula. Sí, iso sí, porque entendíamos que non ten... Sí. Vamos a ver, levamos semanas escoitando falar da necesidade de que o presidente veña a dar conta do que aconteceu coa Abade de Lumes coa máxima rapidez e transparencia. Nos xa dixemos que nun primeiro momento había que atender o urxente, que era extinguir os lumes e poñerse do lado e diseñar todas as axudas necesarias para recuperar canto antes a normalidade e axudar a todas as persoas que resultaron danadas polos lumes e a partir de aí anunciamos que habería transparencia e a máxima rapidez xa dentro do período ordinario de sesións. Primeiro pleno, imos abrir ese pleno coa comparecencia ao presidente e dado que a pesar de que se acumularon as peticións propia e da oposición para esa comparecencia se deciden manter preguntas que nos entendíamos que estaban claramente relacionadas co xeito da comparecencia, pois decidimos que o mellor é facelo canto antes, o que non ten sentido é dar 2 días distintos as mesmas explicacións sobre o mesmo tema. Non nos parece demasiado razonable e non entendemos moi ben cal é o motivo de oposición amosado por
polos grupos representados na Cámara, sinceramente, nos resulta incomprensible. Perdón, que non escoitei ben. Sí. Eu volvo a repetir, eu creo que cada día co seu afán, entonces temos un primeiro pleno, nese primeiro pleno o presidente vai dar todas as explicacións que considere pertinentes para aclarar cal foi a actuación do goberno galego e cales son as previsións cara ao futuro que ten o goberno en relación a este tema. Me parece que non debo eu incurrir no que considero un flagrante erro da oposición, que é extraer as conclusións antes se queda de que se teña producido a comparecencia do presidente, non? Eu escoitei, creo que escoitei ben, aquí que antes de que o presidente dé a máis mínima explicación en sede parlamentaria xa se pediu a súa dimisión. É unha cuestión certamente curiosa de intentar chegar á verdade do que aconteceu durante esta vaga de lumes. En todo caso, recordo que podería facer o mesmo xogo. Parece sorprendente que os que gobernaban cando outra vaga de lumes estén pedindo exactamente facer o contrario do que fixeron en aquel momento, verdade? A mí me parece que nos actuamos con máis rigor e da mesma maneira que creo que hubo diferencias moi notables na actuación dun goberno e doutro, creo que tamén vai haber diferencias moi notables no posincendio tamén por parte dun goberno e de outro. O presidente recoñecía onte que hai cousas que se poden mellorar. Seguro. Non sei se ese marxe de mellora implica algún cese ou alguna dimisión no seu goberno. Bueno, vamos a ver, eu creo que o día que non exista marxe de mellora nunha actuación pública, o que temos é que facer é marchar todos para casa. Se non se pode mellorar en nada máis, pois flaco favor lle estamos facendo á sociedade coa nosa presencia nas institucións. Sempre hai marxe de mellora e eu estou seguro de que hai marxe de mellora. Dito o cual, volvo a repetir, eu creo que o dispositivo contra os lumes que tiña preparada a Xunta de Galicia, o reitero, xa o dixen en moitas ocasións, o vou a reiterar unha vez máis, é o mellor que existe en toda Europa. Dito cual, é certo que ante novas tipoloxías e novas circunstancias cabe analizar cales son os marxes de mellora que teñen todas as administracións públicas e iso creo que é o que nos toca facer a partir de agora. De que xeito e con que persoas, pois evidentemente non me compete a min decidilo neste momento. Eu creo que o presidente está bastante satisfeito de como actuou o seu equipo, e nese sentido non teño demasiadas dúbidas. Outra cuestión é que a luz dos novos análisis considere que hai que facer algún tipo de muda puntual ou remodelación adaptado ás novas propostas que fagan de cara ao futuro. Pero volvo a repetir, me parece que iso é adiantar moitísimos pasos, porque a día de hoxe o que sí sei, e quero que quede constancia explícita desta, é que estamos francamente orgullosos do esforzo que se fixo para combatir uns lumes que os propios técnicos están a definir como inextinguibles e foron finalmente extinguidos con moita dificultade, con moito traballo e a veces con menos apoio do que nos gustaría ter recibido. Pero, en todo caso, o traballo que fixo o dispositivo galego contra os incendios me parece que é digno de ser posto en valor. Algúna cuestión máis? Pois moitísimas gracias e nos vemos daqui a uns días.